Un traballador tivo que ser trasladado en helicóptero ao hospital con politraumatismos e fracturas logo de caer dentro do tellado dunha fábrica no porto de Ribeira. O operario precipitouse dende unha altura aproximada de 7 metros. Na tarde de onte rexistrouse un accidente no que un operario resultou ferido grave. Segundo apuntan fontes dos bombeiros provinciais, o traballador precipitouse dende unha altura aproximada de 7 metros ao caer dun tellado dunha nave industrial no porto de Ribeira. Pois sobre as 5 da tarde informounos o 112 de un accidente laboral que se producira na fábrica do xeo no porto de Ribeira. Desplazouse unha dotación de bombeiros de Ribeira ata lá. Ao chegar xa estaba actuando a policía local regulando o tráfico e o GAEN e o 061. Unha persoa que se había caído dende o tellado da nave do xeo sobre uns 7 metros de altura. Polo que presentaba politraumatismos e diversas fracturas. Cando chegaron os bombeiros estaba a ser atendido por profesionais do 061. Mais polo GAEN de Ribeira nos colaboramos na inmovilización e no transporte na retirada da persoa accidentada que tiña diferentes politraumatismos hacia a ambulancia e despois foi trasladado por helicóptero ata o Clínico de Santiago. O operario estaba consciente e estable dentro da gravidade. A vítima, un home de mediana idade, precipitouse dentro do teito da nave e caeu sobre unha das máquinas da fábrica a 1 metro do chan. Era un punto de difícil acceso e tras retiralo de aí evacuouse mediante un tabuleiro espiñal ata a ambulancia e logo ao peirao onde esperaba o helicóptero. Agora, a Policía Científica da Comisaría de Ribeira está a investigar as circunstancias deste accidente laboral.